No ano 2022 estaba o meu amigo Paulo, foi cando nos coñecemos, seguíamonos nas redes, el pediume que eu lese o seu poemario, lino e xuntámonos a comentalo. El estaba facendo a súa tese de doutoramento sobre Carballo Calero. E tiñamos un debate no que eu falaba da necesidade de nomear as cousas. Que as cousas, cando non as nomeas, non existen. Isto conecta un pouco co de onte. Contarte a ti cousas. Por palabras o que sintes, o que che pasa, aos vínculos, a todas as túas cousas. E el dicía que basta sentir. E tiñamos ese debate, que a min gustanme moito, onde ningún está pechado ao que di a outra persoa, pero si estás como máis posicionado no teu. E a veces, neses debates, chegamos a pornos de acordo coa persoa, sin que isto chegue a ser tampouco unha verdade universal. Pasa a ser unha verdade compartida, algo no que estamos de acordo. Mas estas cousas teñen que estar sempre abertas. E daquela, un día el estaba na biblioteca traballando no libro de Carballo Calero que el durante a investigación atopou, que non se publicou aínda, e mandoume un poema. E vou no ler, porque el presentou a tese, isto todo está público, pódese ler. Se alguén quere, mandolle a ligazón, son case 1000 páxinas de tese maravillosa, onde está toda a poesía de Carballo Calero, que eu lín. E o poema que me mandou viña acompañado dun texto onde dicía Carballo Calero dixo o mesmo que ti. E o poema di: foi onte unha leda rosa, hoxe é un triste carabel, mañá será unha papoula, logo que poderá ser? Ben sei que o que arelo sempre é unha mesma cousa, fror, pero non podo arelala sen un nome e unha cor. Efectivamente, precisamos nomear. E precisamos atoparlle sentido ás cousas. E o sentido pasa moitas veces por verbalizalas. Verbalizar as cousas, porlle un nome, definilas, fainas existir. Cando Pierre Bourdieu fala da necesidade de nomear as cousas para que entren á realidade social, está falando do que pasa despois. Pero hai unha cousa moi real, que o que non se nomea non entra nin á túa realidade. E isto, para min, si que dá nunha vida vacía de significado. Por iso, tes que contarte a ti as cousas. Porlle un nome e porlle unha cor. E isto é desta cor. Pásame isto por este motivo. Síntome así e foi por aquilo que un día pasou. Un pouco na conexión esta do que dicía onte, non? De ter, nin sexa simbolismo para explicalo. Mais aquí, Carballo Calero ten o simbolismo. Transforma-o nunha flor. Dicirte a ti as cousas, expresalas tamén, dicirlas ás outras persoas, fainas reais para ti. Dá coherencia. Porque senón, como dixo Carballo Calero, ata o teu propio discurso pode ser que onte fose unha leda rosa, que hoxe sexa un triste carabel.
e mañá non sabes o que vai ser. Pode ser unha papoula. E esa falta de coherencia, esa falta de virtud, que diría Maquiavelo, é a túa falta de sentido existencial. É a falta dunha narrativa vital que che encaixe a ti. E isto é super importante. E a liberdade é confrontala cadas outras persoas. Porque senón, se ti non confrontas isto cadas outras persoas, non és libre. Nin estás dicíndolle ás outras persoas sempre foi unha leda rosa. E podo confirmalo, e podo dicilo. E isto non ten que ver con eu son así e non cambio de opinión. Moitas veces eu son así, penso, reflexiono. E poder explicar o pasado, explicar para ti que era unha rosa. Tiña un nome e unha cor porque eu puxenllo. E nin que a rosa, a podreza, rosa foi. A razón polas que a veces as persoas non nomean se é rosa, carabel ou papoula é porque non teñen a capacidade de ser fiéis a si mesmas. E iso nace do medo. E nace dun medo moi humano, que é o medo á soidade. A soidade conéctanos co rexeitamento, co abandono, conéctanos coa morte. E aquí ven a validación. Se ti di rosa, eu vou dicir rosa. Pero se ven outro e di carabel, vou dicir carabel. Porque non quero que esa outra persoa me rexeite. E aquí a persoa non ten diálogo interno, non ten discurso, non ten virtud. É moi difícil nunha sociedade tan invadida pola necesidade de validación inmediata ter virtud. E Carballo Calero ten un montón de poemas moi bons, pero hai un que a mí me gusta moito, que di: gosto da soledade cando espero que ao cabo dela estexa a compañía. O desexo do asceta máis austero é o futuro prazer da teofanía. Abrazar a soidade, volverte unha asceta, é conservar a túa rosa, nomeala e porlle cor. Aínda que isto te leve, e iso é a parte dura da liberdade, a conectar ca soidade. Gosto da soledade cando espero que ao cabo dela estexa a compañía. A soledade, que el escribía así, non é un desexo real, non é humano. Sempre esperamos que ao cabo dela estexa a compañía. Pero, para que nesa compañía sexa unha compañía que te recoñece, precisas ser esa asceta austera. Esa compañía que te recoñece é a teofanía. Cando Paulo e eu nos coñecemos e imos desenvolvendo unha amizade que se sostén no recoñecemento mutuo, na admiración mutua, nesas conversas que importan de verdade, iso é a teofanía. Mais pasa por toda esa virtud de elexir, non elexir a validación, non? Neste xogo do asceta, se o vísemos como economía,
non elexir o rédito inmediato, senón a austeridade de espírito, a austeridade emocional. Poder sobrevivir co mínimo, co que ti podes producir. Ese asceta emocional, vamoslle chamar. Vale? Isto é un soneto, e máis abaixo escribe Calero. Despois de ter luído con esmero a unidade que abrolla da autarquía e de erguer no deserto a torre, quero introducir na miña economía o comercio en que troco e en que altero a sequidade da monologuía. Despois de ser asceta, despois de conseguir vivir nesa austeridade emocional, sosterme co que eu podo producir, quero introducir a esa miña economía emocional, que ven tan ben traído na época do capitalismo emocional, introducir aí o comercio, vale? E trocar esa sequidade da monologuía, todo iso que eu digo para min, comezar ese troco con persoas que me recoñecen. Unha especie de crecentismo, xa que falamos de asceta, economía, no tempo do capitalismo emocional, unha especie de crecemento emocional e afectivo. Explica moi ben aquilo de elixe ben os teus vínculos. Porque para pertencer a esa xente que se vende ao capital afectivo, ti tamén tes que xogar nesa bolsa. Tes que investir neses fondos que perxudican a humanidade. E aquí podería conectalo outra vez con todo o que sei sobre investimento económico. Pero eu creo que se entende. Ser asceta nesa austeridade emocional e nesa austeridade afectiva. Ser contracapitalista no sentido tamén afectivo. Porque ese capitalismo faille á humanidade o que o outro capitalismo lle fai á humanidade tamén, pero, por exemplo, ao planeta. O ecosistema afectivo pode ser san ou podes ter a ría contaminada por esa industria da validación inmediata, do like, do next, de acumular conexións que non son vínculos. Mais a asceta, unha vez que consigue esa autarquía, pode e debe comezar ese comercio do recoñecemento humano. Así, sí. Carballo Calero pareceme un filósofo da hostia. Pensei moitas veces, xa Pondal se autodenominou bardo. Que terra de trovadores. E na máis, unha grande reflexión random de pacotilla, que me parece moi bonita, e que a min tamén me permite dicir que flor é e de que cor. E atopar o meu sentido como esa asceta que sei que cabo desa soidade
hai alguén. Sempre hai alguén. Cando fago os vídeos, tamén son esa asceta que comeza ese monólogo a tentar atopar ese comercio do recoñecemento humano. Non quero moitos likes, non quero moitas visualizacións. Quero saber que cabo desta miña soledade, que escribiría así Carballo Calero, hai alguén. Hai alguén que pensa que é inconformista, que busca o auténtico, o humano, e que vive na contradicción e elixe esa coherencia, sí. E iso é moi bonito, porque cando és como a min, vives grandes decepcións ao atopar que quen hoxe dixo Rosa só o dixo pro rédito inmediato que sacaba de ti. Mais non ten a súa flor coa súa cor, que non ten que ser a mesma que a túa, pero que si fan que sexa unha persoa con virtú, con quen podes establecer ese comercio afectivo, que non é a bolsa de Wall Street, que non é esa tolemia, que é humano, que é un intercambio afectivo, auténtico, rico, do recoñecemento, que é o que necesitamos as persoas. Tremenda reflexión random de pacotilla. Porque a pacotilla é tamén esa equipaxe mínima que lle deixaban os mariñeiros subir a bordo sen pagar. Ser de pacotilla é ser a asceta, é ser esa persoa que sobrevive co mínimo, co esencial. Está moi ben, porque o superficial é moito e acaba acorando aí debaixo o esencial, o humano.